Vos compañero? Non vengo. Como tampouco non pode vir hoxe. Entonces, bos días. Pleno ordinario do 26 de marzo de 2026. Son as 12. Damos comezo. Primeiro punto, aprobación da acta da sesión anterior. Notastes algo que estuvera mal? Non. Non? Vale. Aprobámoslo por unanimidade logo? Sí. Bien. Segundo punto, ratificación se procede do acordo da alcaldía de data 25 de 2 de 2026 de adhesión ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a FEGAM para o desenvolvemento dunha administración digital. Ben, aquí solamente dicir que os plazos se apremiaban, entonces o que decidimos foi aprobalo por decreto da alcaldía e darlle traslado agora ao pleno a rectificar o acordo no pleno se procede. Nós estamos funcionando desde o principio con a administración digital e temos unha plataforma de administración digital. Esta é unha nova plataforma que a Xunta potencia, entonces por si acaso temos o convenio firmado e temos a opción de podernos acollerela no momento que nos faga falta. Pero nós estamos funcionando pois con a administración digital desde, pois, quizás fomos uns dos primeiros concellos, non? Desde o 2017. Desde o 2017, bueno, pois hai 9 anos que estamos funcionando xa con a administración digital e destacar que a vista do que se ven noutros concellos, nós funcionamos todo, hasta a cousa máis mínima, os expedientes todos pasan por administración digital. Vese que noutros concellos, se non chegan ao mínimo o número de expedientes en plataforma que temos nós, é porque non siguen facendo expedientes a mão. Entonces, eso é o que nos fai decidir. Nada, se procede a aprobalo, non sei se tedes algo que intervir. E para que nos vai afectar a nós isto? En que vamos a mellorar? O mismo. É o mismo. Simplemente é ter a opción, por se acaso, nalgúna ocasión, pois imagínate que temos problemas ca plataforma que temos hoxe. Temos aí outra opción de seguir funcionando unha plataforma que é amparada por a Xunta, nada máis. Non é por ter opcións, non é por outra cousa. Entonces, votos a favor? Ben, por unanimidade. Ben, pasamos ao seguinte punto. Terceiro punto. Ratificación se procede do acordo da alcaldía de data de 6 de 2 de 2026 de adhesión ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e SEAGA en materia de prevención e defensa contra incendios forestais. Vale, nesto tamén, por o mismo, as fechas que nos daban para a adhesión, pois tamén apremiaban, entonces, como era algo importante que había que aprobar, aprobouse por decreto da alcaldía e traémolo a ratificar o pleno para deixar o expediente coberto. Isto do que se trata é un convenio máis ou menos nas mesmas condicións, pero a diferencia que hai neste ano é a parte económica. A Xunta de Galicia vai destinar moitos máis cartos, se mal non me acordo, en torno ao doble de presuposto para executar traballos de limpeza nos distintos concellos e traballos de xestión da biomasa nos distintos concellos. Recordar que
o Concello de Trasmiras non ten unha parroquia prioritaria, cousa que en Seaga se lle daba prioridade e tiñan máis puntos, e adiantar xa de forma pública que o Concello de Trasmiras neste próximo ano, na que non sea con Seaga, vai a facer todos os traballos administrativos de limpeza e de xestión da biomasa en todas as propiedades, tanto urbanas como en faixas de protección. Por lo menos a parte administrativa e o que é a parte de tramitar todos os expedientes que sean precisos da xente que non limpe e que non cumpla a lei tanto na parte urbana como nas faixas de protección de todos os povos do Concello. Despois, como é evidente, intentaremos que se faga cargo da limpeza de todas as faixas que non executen, ou desas fincas que non executen. Intentaremos. Cousa que, evidentemente, non me parece que Seaga teña capacidade de facer todos os povos de todos os concellos de Galicia. Pero vamos intentar de que, por lo menos no noso concello, que este regulado e que este en trámite toda a responsabilidade da biomasa dos propietarios, que ao fin e ao cabo somos quenes temos a obrigación de ter a responsabilidade da biomasa que temos nas nosas fincas. Bien, entonces, partindo deso, tedes que facer unha intervención? Non? Non. Vale. Votos a favor? Bien. Unanimidade. Cuarto punto, expediente de reconocimiento extrajudicial de créditos. Isto trátase de, como creo que estades ao tacto, das facturas dos servicios prestados por a Diputación ao Concello de Trasmiras cos convenios que temos de augas, que nos quedáramos sin partida no exercicio pasado. Temos que acabar de liquidar esas facturas, entonces pagar esas facturas. Vale. Sobre todo tedes que facer algunha intervención? Sí, gustaríame preguntar unha cousa. Factura 1077 por un importe de 217,80 pon análise piscina, pero chamame a atención que pon xullo, agosto e setembro. Algún protocolo que hai que facelo. Vamos a ver. Pero en setembro non está aberta. Pero o mellor fixose en setembro. O mellor fixose o 1 de setembro. Non o sei. Eso vai con protocolo. Eso é cumprimento dos protocolos. Ao mellor a factura, o que é o análisis, fixose en agosto, ya a factura emitiuse en setembro. Non o sei. Agora, que os analíticas da piscina, que iso está todo protocolizado e que se fai todo a diario, hai unha serie de valores que hai que mirar. Cada semana hai outros, cada mes hai outros. Pois iso é o que do que se trata en esas analíticas. Que ao mellor que foi feito na última semana de agosto e que a factura é de primeiros días de setembro, tería que miralo e tería que aclararlo, pero evidentemente é parte dese protocolo que temos que ter contratado para as piscinas. Algo máis? Vale. Votos a favor? En contra? Abstencións? Vale. Ben, quinto punto, asuntos de urxencia.
non hai ningún asunto de urxencia. Decretos e resolucións no punto número 6. A min gustaríame preguntarlle polo decreto 34 e o decreto 54. O 34 fai referencia a unha subvención que se pide a FEADER de 100.000 euros para o cuartel da Garda Civil, e o 54 o cooperou, que tamén se pide para destinar ao cuartel da Guardia Civil. Entón a miña pregunta é: pídense dúas subvencións para o cuartel ou unha cousa para algo en concreto dentro do cuartel e outra para outra? Vale, o Concello de Trasmiras ten dentro do seu inventario un edificio que se chama Casa do Médico, que era o antigo centro de saúde. Eso no seu día, creo que por o ano 96, foi destinado por o grupo de goberno que gobernaba daquela, que estaba na alcaldía Jaime Garrido, decidiu utilizar esas instalacións como cuartel da Guardia Civil, na que entre o Concello de Trasmiras e o Concello de Sarriaos fixeron unhas inversións nese edificio. Desde aquelas foronse planteando melloras, e nos últimos tempos, sendo eu alcalde, estaba en conversas ca Guardia Civil, ca Comandancia da Guardia Civil, en facer o necesario para poder colaborar entre Comandancia e Concello, e incluso poder meter unha terceira opción como Diputación ou outra administración que puidera aportar para solventar calquera deficiencia que puidera ter o cuartel. E, sobre todo, actualizalo, xa que estaba concebido ese edificio unha vivienda po mando e unha pequena oficina po servicio de cuartel. A día de hoxe non se plantearía unha vivienda, plantearíanse uns vestuarios masculinos, uns vestuarios femeninos, unha sala de reunións, unha oficina de atención ao ciudadano, unha segunda oficina para violencia de xénero, para atender casos que requiran unha maior privacidade, e unhas oficinas de atención ao público e un despacho ao comandante de puesto. O sea que entonces aí o que planteamos é unha rehabilitación totalmente integral. O que hai non vale para plantear un edificio de servicio ao ciudadano como deberíamos ter a día de hoxe. Entonces, vámonos entre as obras de naturaleza máis complicada, que é a de eliminarlle a humedade que poida vir do chao por medio da estrutura, que son as obras quizáis máis complicadas de facer, xa que estes edificios do Concello están situados nunha zona moi húmeda, que a maior humedade non é que nos veña de afora, vennos de abaixo. Entonces hai que facer unhas obras costosas e unhas obras complicadas para deixalo ben, que é o que se pretende. Entonces, o Concello de Trasmiras encargou un proxecto que se vai a
a unha cuantía de en torno a 170.000 euros. O que planteamos é solicitar unha liña de financiación a Agadir donde o máximo son 100.000 euros, o máximo que podemos pedir, e entonces o que facemos é dos cartos que nos dá a Diputación de Cooperou, acabamos de cubrir o custe total da rehabilitación do cuartel. Pero non é que os pidamos, é que son do Concello de Trasminas. Que pasa? Que hai que justificalos ao Cooperou. Eses cartos son para iso. Entonces, nós pedimos uns cartos en réximen de concorrencia competitiva á Xunta de Galicia, que ou non los darán ou non nos darán, hasta un máximo de 100.000 euros, que é o que nos permite a orde, e o resto da obra pagámolos, financiaríamolos co Cooperou, que son cartos que nos dá a Diputación. E justificaríamos eses 70.000 euros á Diputación. O proxecto é un, non é que haxa dous proxectos. O proxecto é un, a rehabilitación é unha, a obra é unha, a licitación vai ser unha, pero cofinanciada entre Concello e Xunta. Xa digo, en caso de que nos den eses 100.000 euros. Estámoslos defendendo e quero contar con eles. En caso de que non contemos con eles, hai outras opcións que estamos madurando. Porque cando prevé vostede que se podería empezar a obra? Eu espero que cuanto antes. Por min, ojalá poder empezar a semana que ven. Porque a resolución da subvención, se lla conceden ou non, canto van tardar en máis ou menos? Eso depende da Xunta de Galicia, non depende de mí. Quero dicir que a pode pedir agora que lle pode vir aceptada en novembro? Non. Non. Non, os plazos son outros. Os plazos son máis ben ao mellor un mes e pico. Vale. Teño cita pedida ca conselleira, xa tuve en contacto con ela hai na semana anterior, a semana anterior en Santiago, noutro acto, e xa lle adiantei, espero que me reciba na semana que ven ou na seguinte. Entonces xa podería falar de algo máis concreto. A día de hoxe están os técnicos da Xunta mirando as puntuacións e os proxectos todos que se presentaron seguramente desde todos os concellos de Galicia. Algo máis? Non, de decretos non teño máis. Vale. Ben, sétimo punto, rogos e preguntas. Tedes rogos e preguntas, sí? Sí, remetiéndome xa ao último pleno, que xa lle preguntara, ven un decreto 31, resolución, sentencia, edicións do Limia. Quere, vostede dixo que en canto tuvera información que non la trasladaba. Sí, e o que houve é un acordo que fixeron entre as partes. Eu guiei-me por a recomendación do abogado, e o que fixeron foi un acordo e de feito creo que se lle ingresa cando? Hoxe. Ao mellor ao largo da mañá ainda se lle ingresa o diñeiro. Houve que facer outras aclaracións primeiro, porque tiñamos notificacións da Hacienda que tiñamos que atender e tiñamos que, evidentemente, facer as cousas ben. Entonces, a partir de aí, unha vez que a Hacienda nos dixo que podíamos ingresar, pois... Pero notificacións referidas a este caso? Notificacións referidas a esa empresa. Entonces, tens que atender primeiro as notificacións que che fai a Hacienda. Entonces, a partir de aí é cando podemos, digamos, ingresar o diñeiro. Eu firmei, son consciente de que firmei o decreto de hoxe a mañá. Non sei, os compañeiros ao largo da mañá farán o ingreso. Poderíame explicar que quere dicir allanarse? Porque aparece no decreto. Foi un acordo que fixeron entre
entre os abogados antes de ir a xuicio. Vale, e si... Allanarse, pois, oye, si quere sacarnos, facer o pago e sacarnos ese problema xa de diante e seguir tirar pa diante e facer, pois, outros contratos ou que decida facer o Concello de Trasmiras, e xa está. Non hai máis. Eu pregúntolle, se vostede xa tiña, se o seu abogado lle recomendou xa, neste caso, allanarse, por que chegou a esta fase? Por que non pagamos a factura no momento que se reclamou? Eu normalmente, en temas xurídicos, guíome por o que me recomendan. E se eu decidín agora allanarme foi porque me recomendou un abogado. E se fomos ao xuicio anterior non había, digamos, visos de que salira mal, pois, por que? A miña intención foi esa. A miña intención é quero pasar página. Xa, pero usted dixo, no anterior non había avisos de que salira mal. Claro. E agora chega a esta conclusión de que hai que allanarse. Que está non vostede recoñecendo a débeda. Non chego allanamento. Non, eu non chego eu. Estou dicindo que eu guíome por o que me dice o abogado. O abogado díxome, mira, allanámonos e tiramos pa diante e punto. Vale? Pois allanámonos. O mellor tamén foi quen lle ofreceu o allanamiento, quen lle ofreceu o trato foi o outro abogado. Ou porque está dicindo usted que nos allanamos nós? Non, eu digo o que pon o decreto e pon allanamiento. Claro. Vale? Por eso eu pon pola súa parte, eu pon o decreto. Eu por a miña parte é porque así mo fai chegar o letrado que representaba a Trasmiras, nada máis. A miña intención é esa. Eu non teño intención de máis. A min non me iban a condenar a nada, como se pode ler. Quede claro. Iso non é unha condena. Pero, bueno, o papel pega o blanco, pega sobre o negro. A ver, se existe unha sentencia e vostede se allana, está recoñecendo a débeda. Se está recoñecendo a débeda, hai que pagar esa factura. Pero tamén van a vir unhas costas. E por que van a vir unhas costas? Porque van vir unhas costas. Pero onde o pon? Van vir unhas costas, e vostede o sabe. Pero onde o pon? Nos contenciosos administrativos hai costas sempre. Pero onde o pon? Bueno, isto é asesoramiento xurídico propio, traballo con abogadas todos os días. Perfecto. Vale, entonces, veremos, evidentemente, a miña pregunta é, van vir unhas costas? Xa veremos, a ver se ven. Vale, van vir unhas costas, eu só dou por feito, despois só veremos como vostede dice, pero eu a día de hoxe dou por feito. Quen vai pagar as costas? Tamén as vai asumir o Concello? Cando vostede chegou a esta fase de allanarse, recoñecendo a débeda, tivo que chegar a este punto de xenerar costas, non podendo pagar antes. Vostede estás adiantando, eu non teño constancia neste momento de que teña costas. Vale, bueno, cando lle chegan as costas falamos. Vale, pois, cando cada cousa o seu tempo. Correcto. Vale. Algo máis? Sí. Que empresa xestiona as redes do Concello? Facebook, Instagram? Ninguna empresa. Ninguna empresa? Non. Ningún autónomo? Non. Quen as xestiona? Óscar. Óscar? Sí. Sí. Por que? Vale. Que papel ten María José Ceballos? Era a traballadora que traballaba para Diario do Limia cando este Concello firmou con Diario do Limia. É de que a conozco, non a conozco de outra cousa. Non a conoce de outra cousa? Non. Vale, entonces, porque no vídeo que colgaron vostedes o 15 de marzo na páxina do Concello, por que sale esta señora tomando fotos? O vídeo me remito porque se ve claramente. Vostede faloume de empresa e
É de autónoma. É de autónoma. Correcto, vostede dixo que só la coñecía da relación que se firmou do contrato naquele momento. Repítolle. Non ten o Concello de Trasmiras ninguna vinculación con esa persona. Outra persona, pero... Por que sale sacando fotos? Pois ao mellor é porque lle caímos ben e nos quere botar unha mão. Hai algunha vinculación de algunha factura ou algún pago ou algo do Concello de Trasmiras con esa persona? Estou preguntando porque eu vexo unha persona facendo unha labor e non sabemos, non temos constancia de que estea nómina, por iso eu estou preguntando. Nin está. As fotos que se subiron posteriormente que as tomou? Eu teria que preguntar a Óscar. Non, vostede non, porque vostede está... As fotos fanllas a vostede. Quen lle fai a foto? Porque hai fotos nas que está vostede, o tenente alcalde, quen está detrás do obxectivo facendo esas fotos? Evidentemente usted... Sí, podo preguntalo porque esas fotos están colgadas na página do Concello. Non, home, non. E de momento podemos cuestionar e preguntar todo tipo de información que repercuta a esta administración local. Ustedes poden preguntar o que queiran e a mí pareceme ben. Vale, pois estou preguntando. A pregunta é moi sinxela. Quen fixo as fotos que están colgadas posteriormente despois do vídeo da Diputación na página do Concello de Trasmiras do Facebook? Vostede non, e Óscar tampouco, porque el tamén aparece. Vale, Modesto tampouco. Había máis xente aí, non só había. Vale, pois estou preguntando, porque non contestades. Claro. Que máis dá? E que máis dá entonces contestar a verdad? Bueno, pois xa está. Vale, a verdade é moi clara. A verdade é que tiña que vostede empezar contando a verdade. Porque o que usted está pretendendo non é o que lle interesa aos veciños de Trasmiras, eso é... Pero interesa a mí porque se hai alguén xestionando e non está dada de alta, interesa a usted e a alguén máis. Porque as cousas hai que facelas de forma transparente. Interesa a usted e vai contestar ou non vai contestar? Interesa a usted e a alguén máis. Vai contestar ou non vai contestar? Sí, eu voulle contestar, pero cando eu considere, non cando usted queira. Entonces, usted aí está para defender os intereses dos veciños de Trasmiras. Non fai falta que me diga a que estou. Que non me ten que informar. Que o sei perfectamente. Usted está aí para defender os intereses dos veciños de Trasmiras. Non está aí para defender os intereses de ninguna empresa. Eu non estou defendendo os intereses de ninguna empresa. Porque é vostede o que trae diga a verdade. Tamén chegou a insinuar que nos este señor o tiñamos en nómina. E mire, por onde? Que hai unha sentencia na que o condena a vostede a pagar por servicios que lle facía a vostede. A vostede. Que non tiña en nómina era vostede, non nós. Esa era a diferencia. Terminou de falar. Vaime contestar ou non? Non, vaime deixar falar ou non lle interesa deixarme falar. Vale. Vale. Entonces, agora podo falar eu? Vale. Recórdolle que quen ten que levar o pleno son eu, non é usted. Eu teño a oportunidade a facer as preguntas no pleno. Vale. Pero faga a pregunta e limítese a escoitar. Eso é o orden que temos que seguir nun pleno. Vale. Usted ten que limitarse a defender os intereses dos veciños de Trasmiras. E me parece moi ben que pregunte por ises cartos. Ahora, que este intentando darlle voltas ao chicle hasta que quede sin sabor, a ver si cando non hai nada, cando lle estou dicindo, e lle veño dicindo xa desde hai moito tempo, que o Concello de Trasmiras precisamente o que quere é pagar a comunicación que estaba facendo este home que vostede lle está e o está cubrindo ahora mesmo. A mí non me acuse de cousas que non son certas. Eu estou dicindo que me deixe falar. Eu entendo que non lle guste o que está oindo. Eu non lle vou permitir acusación. Non a estou acusando. Porque aquí o único que ten a sentencia é vostede. Non a estou acusando. Eu non cubro a naide. Non interrumpa. Quede claro. Pois non me acuse. Non interrumpa. Porque tomo medidas, porque me ten moi cansada, Nin ver. Moi cansada. Mira, cando unha persona ver
insulta, é porque se queda sin argumentos. Se non me diga. Pois entón usted aplique, porque últimamente nos plenos en todos, perde os papéis por completo. Usted debata con argumentos, e debátame co que queira. Estou lle dicindo que teño probas. Faga o favor, están colgadas. Que deixe falar, faga o favor de escoitar, inda que non lle guste, que eu tamén hai veces que teño que escoitar o que non me gusta, sin embargo eu escoito. É a súa obrigación, por eso está aí. E a súa tamén. Non se digo. E tamén preguntar. Non se digo. E tamén preguntar. E eu respondo. Xa vexo. Eu respondo, inda que non lle guste. Inda que non lle guste que lle respondo, pero eu respondo. Entonces, a partir de aí, respete. A partir de aí, explícolle e repítolle que ao mellor o que queremos é deixar de ter calquera tipo de vinculación con ese diario é pasar páxinas. Xa lle digo. E sacarnos de encima, pois, ao mellor ese procedimento que ao mellor non se estorba. Vale? E ao mellor para facer unha... para contratar ou para coller e empezar a comunicar como me gustaría comunicar no Concello de Trasmiras. Vale? Usted fai unha pregunta. Respóndole, de novo, alto e claro. O Concello de Trasmiras non ten ningunha vinculación con ningunha empresa ou autónomo a efectos de comunicación. Vale, con naide. Solamente pode ter o que temos que a región, que a día de hoxe creo que son o abono dos periódicos. E o que poidamos ter de anuncios e deso. Outra factura non hai. Región, a Voz de Galicia, Radio Popular, Telemiño... Sí, pero están as facturas aí claras por un servicio, non? Correcto. Vale, perfecto. Pois, nese mesmo onde atopou esas facturas, estarían as desa empresa ou as desa autónoma? Atopou algunha... Non, por eso estou preguntando. Entonces, a que ven preguntar eso se xa o comprobou? Porque vemos unha persona e queremos saber que papel ten. Pois a persona esa estará, pois porque quererá axudarme ou axudarnos ou como queira. Ou teño que pedirlle a usted permiso quen pode facer as fotos dun acto do Concello? Quereme dicir eso? Que lle pregunto a vostede, a quen me fai as fotos? Pero que me está contando se vostede non é capaz de sentarse a negociar nada connosco como para preguntarnos algo a oposición? Cando trouxo a outra persona que perdeu a sentencia, eu púxeme en contra e dixen que non estaba de acordo. Agora saliu o tiro pola culata. É que vai de chulito e despois danlle camao aberta aos zascas. É que é normal. Se vostedes queren facer unha oposición como merecen os veciños de Trasmiras, aportarían. E usted, se mal non me acordo, se leva casi 7 anos, xa podía saber un pouquiño de que vai isto. Eles ao mellor levan menos, 3 anos. E ainda non sei o que queren para Trasmiras. 20 anos para executar un único proxecto, pode usted falar? Ainda non sei cal é a súa idea para Trasmiras. Pode usted falar. Ainda non sei que proxecto teñen para Trasmiras. Como vou colaborar con vostedes? Como vou colaborar con vostedes? Si o que precisamente queremos facer, vostedes están sempre en contra. Pero como vai colaborar con nós se vostede non sabe que traballar? Se nunca na súa vida traballou, como vai traballar? Como vai colaborar? Como vai pedir axuda? Dios mío. Xa lle digo, a miña educación e o meu respeto, a educación que me deron e o respeto que me deron non me permite contestarlle. Xa lle repítolle, con eso, co insulto e cas faltas de respeto,
quen se califica é quen as fala, nunca nas recibe. Quen fai aos insultos e as faltas de respeto é a que se retrata, non é a persona que recibe. Nin no insulto nin lle estou facendo falta de respeto, estou lle facendo preguntas. Eso O que pasa que é non a súa interesa opinión. contestalas. Eso é a súa opinión. Eu evidentemente non lle vou a contestar a esas faltas de respeto nin a esa falta de educación. Sigo lle dicindo que despois de 7 anos non conozco que proxecto ten para Trasmiras, a oposición de Trasmiras. Entonces, non me podo sentar con quen non ten nin sequera proxecto político, nin proxecto para os veciños de Trasmiras. Non me podo sentar. Quizáis, se vostedes, polo menos, intentaran apoiar un mínimo o que pretende facer o grupo de goberno, pero é que nin eso. Non, se O que están é a destruir. Se fixeran ben e de forma transparente, sí. O que están claro. é a destruir. Se fora por este concello, este grupo de goberno, se guiara por vostedes, hoxe non teríamos unha residencia como vamos a ter. No, diga mellor que lle viu as orellas ao lobo. Non a teríamos. E puxos a traballar o que non fixo en 20 anos. En 20 anos que non fixo nada. Diga o mellor. Teñen algunha pregunta máis? Sí, mira, acaba de decir deixar de ter algún tipo de vinculación con ese diario. E logo usted asume que ainda ten algún tipo de vinculación? Non. Acaba de dicilo. Está grabado. Espero que fagan o pago hoxe o que poida haber pendiente quedaría zanxado. Algún tipo de vinculación fala vostede en presente. Ingresar eses cartos. Espero que faga Valerio despois do pleno. Espero que lle dé tempo. E xa acabouse. Quedoulle claro? Quedoume claro, sí. Bien. Alguna pregunta máis? Non. Bien. Levantamos a sesión logo. Te scrive la prima, che chiama a Fanny.